tras participar nunha reunión coa Consellería de Medio Rural para falar da dermatose nodular contaxiosa, o sindicato labrego galego vén de reiterar a petición de que mentres dure este período de risco sanitario se proíba a entrada de animais de fora de Galicia como medida preventiva esencial para protexer o gando galego e evitar a chegada do virus ao país. Trátase dunha enfermidade nova para boa parte de Europa e aseguran que existen moitas dúbidas mesmo entre o persoal veterinario, incluindo a posibilidade de que se modifique a normativa para permitir a vacinación preventiva. Manifestan desde o sindicato, ademais, a súa preocupación polo protocolo establecido que contempla o sacrificio de todos os animais se non se acada unha cobertura de vacinación do 90% das granxas e do 75% do censo de animais nun radio de 50 km ao redor dun foco. A esta situación súmase que as vacinas aínda non están chegando ás granxas, o que deixa o sector totalmente desprotexido. Desde o sindicato labrego galego reclaman a creación urxente dun grupo de crise con capacidade de resposta inmediata no que participen a administración, as organizacións profesionais agrarias e o persoal veterinario. Este grupo debe garantir axilidade, coordinación e comunicación directa co sector para evitar improvisacións e perxucios innecesarios ás producións galegas.